Bueno, vamos a hacer ahora o máximo común divisor de 125 de 225, de 15 90 90, e de 84 de 50. Vamos a la comenzamos por 125 ya e sabemos que nuevamente hay que hacer descomposición factorial. Lo mismo entre 2 no es divisible, pero sí entre 5, dándonos 25.

45, entre 2 no, entre 3 tampoco, sí, si entre 5, entonces dame 5 por 9, 45. Entre 2 no, pero si entre 3. Por tanto, 3 por 3, 9. Y ahora 3, 1. Por tanto, 225 igual a 5 al cuadrado por 3. Ahora, para hacer o máximo común divisor de 125. 225 tenemos Temos que mirar aqueles números que se repiten Que en este caso que é o 5, verdad? 5 cubo e eh, 5 cuadrado E cale o que teño que coller? Pois teño que coller O que ten o mínimo ¿eh? O mínimo eh, exponente En este caso 5 cuadrado Aí está E con esto xa estaría Nada máis 5 ao cuadrado daríanos 25 temos que coller como no mínimo como un divisor por exemplo o 3 que é o que non se repite non, eso era no mínimo como un divisor aquí non temos que collelo vale? só so aqueles que se repiten e ademais o que ten o menor expoñente lembrade vos, eh? non fallades bueno, Vamos ahora con lo siguiente. Tengo que hacer de 15, 90. Hacemos de 15. Es divisible entre 3, 5, 5, 1. Por tanto, 15 igual a 3 por 5. Vamos con 90. En 90 es divisible entre 2, dándome 45. 45 no es divisible ni por 2 ni entre 3, por tanto sería 5, dándome 5 por 9, 45, y ahora 3, 3 por 3, 9, 3, 1, 90 igual a 2 por 5 por 3 al cuadrado. Vamos con máximo común divisor de. 15 y e 90 e nuevamente ¿cuáles son aquellos que se repiten? o 5 aquí no bueno pues entonces o 5 bueno a poner aquí o 5 ¿cuál es otro número que se repite? pues resulta que se repite o 3 3 al cuadrado y e o 3 Cale o que, o que teño que escoller? Pois pues, o que ten o menor exponente Por tanto, 3 elevado a 1 O 2 teño que collelo Que é o único que non se repite No, ese, eso era no mínimo común múltiplo Por tanto, 5 por 3, 15 Así de fácil Venga, Vamos a traer aquí un poquinho de sitio E eh, vamos agora Co 84 e 50 84 divisible entre 2 por tanto sería 42 novamente entre 2 eh, daríame 21 eh, 21 é divisible entre 3 3 por 7, 21, 7 1 por tanto 84 igual a 2 ao cadrado por 3 y por 7 Bueno, vamos con 50 Que fácil foi isto eh? A descomposición factorial Temos la que ter xa chupada então, 50 é divisible entre 2 Dándome 25 25 non é divisible entre 2 Tampouco entre 3 Por tanto, entre 5 5 por 5, 25 5, 1 50 Igual a 2 por 5 ao cuadrado Veña Va, que xa sei que o sabedes. cales se repiten? Se repiten o 2. É o único que se repite. É un o único que se repite, é verdade? Si, sí, si, sí. o único. Por tanto, o máximo común divisor de 84 é 50. Ten que ser entre 2 o cuadrado ou 2 cal escollo? O que ten menor exponente O 2 Este sería o resultado Así de fácil, a que xa o tedes? Pois veña, agora a facervos unhas cantas A ver que tal vos saen